Imos cos deportes. O 13 de xullo arranca en Ribeira o curso de monitor de fútbol base de 65 horas. Ribeira vai dar cabida nos meses de xullo e agosto a un novo curso de monitor de fútbol base, o segundo que se celebra no municipio, esta vez por iniciativa do Sálvora Club de Fútbol. Ramón Martínez Becerra, presidente da entidade, Manuel Mosquera, director da Escola Galega de Adestradores, e Anxo Orellán, como concelleiro de Deportes, comentaron os detalles da actividade formativa, que arranca o vindeiro 13 de xullo e ten 65 horas lectivas. O que queremos é eso, animar a xente a que se anote. O curso, bueno, fixemos nós un pouco máis ou menos os horarios. A idea é empezar o día 13 de xullo, o viernes que vén, a partir de hoxe ou mañán, a través da web da Federación xa se pode anotar a xente. Os horarios son flexibles, nós puxemos un horario máis ou menos desde as 6 hasta as 11, non todos os días, pero un pouco polas datas nas que estamos, no verán sabemos que é máis difícil para a xente, entonces a idea é acabar o curso, que son 65 horas, en 3 semanas. Manuel Mosquera destacou a importancia de participar neste tipo de cursos para que os monitores de fútbol base saiban educar en valores deportivos aos rapaces, que é a prioridade fundamental. Quiero también dar las gracias a Ramón y a todo su equipo del Sálvora, porque la iniciativa parte de ellos. Yo creo que es muy importante que sean conscientes los clubes y los presidentes de clubes de que realmente ese es el camino para que sus chavales estén bien atendidos gracias a gente con formación. Redundará en que los padres sepan que sus hijos están bien atendidos en clubes como el Sálvora, y al Concello de Ribeira, que como siempre nos trata de maravilla, con unas instalaciones magníficas, siempre tenemos una colaboración especial. Entonces nosotros la federación estamos encantados de venir y repito, nosotros nos sentimos siempre agradecidos y bueno, claro que ponemos nuestra intención siempre máxima en que salga bien, pero realmente tenemos tan buena acogida que estamos encantados. Lo que sí quiero decir que este es un curso de formación que si alguien escuchase todo lo que hemos estado hablando antes, pues realmente todos los que estamos aquí queremos que los chavales estén bien atendidos, que crezcan en valores deportivos, que es lo más. Pola súa parte, Anxo Orellán lembrou a exixencia cada vez maior de contar con esta titulación para poder adestrar en Galicia. Animar a toda a xente de Ribeira e da zona, dos clubes que en pouco tempo poden obter a titulación mínima para adestrar rapaces, algo que vai a ser totalmente exixible para esta temporada que vén. Xa estaba sendo de maneira un pouquiño máis estrita que outros anos na temporada pasada, pero a intención da Federación e da Escola Galega de Entrenadores creo que é moi acertada e exixilo de maneira totalmente firme, e creo que eso redundará nunha mellor formación e nunha mellor forma de entrenar tanto dos nenos como dos propios adestradores. O curso vaise desenvolver no Centro Cultural Lustres Rivas cunha duración de entre 3 e 4 semanas en horario de tarde, en principio de 6 a 11. O mínimo de asistentes imprescindible para poder celebralo é de 15 persoas. O prezo é de 150 euros e as inscripcións poden realizarse na páxina web www.futgal.es.